climático xa está aquí. Certo que tivemos tempo para paralo, pero agora temos tempo para tomar o sol. Faremos en Xinzo un novo Las Vegas, faremos de Compostela un novo salón, un parque temático nas Fragas do Eume. Quen quere auga puiden do sol. Malo será, ah. Nunca hai máis pasta do goberno central. Agora imos ser por fin un máis na política turística peninsular. A única enquisa válida é a das urnas. E as urnas falaron, e falaron ben claro. O 63% da xente en Pontevedra votou aquelas opcións que queren que Ence non se abandonen a ría antes de 2018. E un 60% da xente da comarca, da xente de toda a ría, votou tamén por esas opcións. Esa é a enquisa válida. A maioría estamos por fechar Ence Elnosa. Que tomen nota o Partido Popular e os seus adláteres. Esta empresa está morta. Queren revitalizarla, pero está morta. Chamita, chamita, sacaremos a Ico, por fin antes de maio. Digolle totalmente o contrario. Cofradías, sociedade, empresa, luchamos por quitar esta fábrica de tanto daño que nos fixo e nos seguirá facendo si dunha vez por todas la quitamos aquí. Simplemente iso. Adiós, adiós, fontes. Adiós, rejazos pequenos. Adiós, hei que dicir tres cousas. Xa non sei se nos veremos. Es que creaxe eso. Con augas, praias e portos limpos, as oportunidades para a pesca e o marisqueo para o turismo multiplicaránse. Imos a denunciar as trampas das empresas para permanecer en Lobizán e impedir prórrogas e artimañas que lle permitan seguir indefinidamente dando o noso medio e anando o noso medio a nosa economía. Sí, vos damos a benvida praia dos plateres, porque, non o duvidedes, imos recuperala para todos, porque a ría é nosa, é non da celulosa. É nosa, é non da celulosa. A ría é nosa, é non da celulosa. A ría é nosa, sacaremos a Ico, por fin antes de maio. Vai, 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 vai. Galiza, chamiza, mamá África, na terra da Naviza. Galiza, chamiza, sacaremos los AIO, por fin antes de maio.